Benvidos a Santiago Sí. Hoxe contamos neste programa con Sonia Méndez, que eu hoxe de printer debaixo do seu nome voulle poñer todo terreno, o 4x4. O 4x4 non é porque engordara, porque a verdade ti eres así como pequerrechiña, non? Sí, como siga así vou a quedar en nada. Pero iso porque traballas moito. Bueno, creo que é o nervio, que Sí, vimos na miña familia, sí. tens unha muller de carácter, dulce, pero é unha muller que se nota que tes carácter e supoño que para adicarte o que te adicas, a veces hai que ter carácter e un camiño máis ou menos trazado, non? Hai que ter as cousas claras e hai que e sobre todo o que hai que facer é traballar. Claro. O sea, sinceramente, eu nada do que fixen foi por casualidade, o sea, todo é traballo, traballo, traballo. E curre, curre, curre. E perseverancia, como di meu pai, perseverancia. Claro, eu lle estaba dicindo a Sonia, hoxe veo a falar de outra cousa completamente diferente ao que vamos a falar agora mesmo, pero tamén relacionado ca arte, ca creatividade e ca ficción. Eu lle decía, que hai tempo que non sei nada de ti. E me di, non, é que estiven, levo un tempo en Madrid traballando nos equipos de dirección, de auxiliar, sempre traballando, e o mellor non con ningún tipo de protagonismo, sino sendo unha máis dun equipo. Claro. Aprendendo, formándote. No, aprendendo, no, é que eu traballo, o sea, eu traballo nos equipos de dirección, o sea, podo traballar de auxiliar, a facer de primeira dirección, agora vou a facer unha publicidade de primeira dirección, é dicir, que unha persoa, o sea, que eu faga curtametraxes, ou que dirixa, ou que teña outros proxectos personales, ou que guionice, tal, non quere E que dicir... interpretes, non nos olvidemos. Que interprete, pero que eu traballo nos equipos de dirección, estudiei realización e dirección de cine, o sea, que non se me caen os anéis, eso, vamos, por traballar de auxiliar. E outro día, perdón que me rasque o ollo, isto non está nada ben. Outro día estaba abrindo eu o xornal e de repente atópome con que Carballo vai acoller a primeira edición dun festival de webseries que se vai chamar, para dicilo o nome exacto, primeiro festival de webseries Carballo Interplay. Carballo Interplay. Carballo Interplay. E poñome a mirar, e quen é a directora? Sonia, e dixen, bueno, pues por favor, que veña a contarnos todos os detalles deste festival de webseries. É o primeiro festival, pregunto, é o primeiro festival de webseries que hai en Galicia? Non, é o primeiro festival de webseries que hai a nivel nacional. É o primeiro que hai a nivel nacional. É dicir, hai... vai haber outro festival que organizan outros compañeros de webseries en Madrid, pero vai a ser en xunio. Estamos un pouco como a par, vale? Pero o primeiro, eu son da terra, e tiro pa terra, e o primeiro vai a ser en Galicia, vai a ser en Carballo. O primeiro vai ser en Carballo do 24 ao 27 de abril. E se tedes unha webserie, isto xa vamos a decir de primeiras. Do 24 ao 27 de abril vai ser o Festival de Webseries. Se tedes unha webserie que nesas datas teña emitidos, publicados, subidos, 3 capítulos como mínimo, ten que ter 3 capítulos emitidos, publicados, subidos, pois te dela que mandar antes do 23 de marzo. Despois contamos vos a onde. Sí, contamos un pouco. Isto hai que deixalo xa de primeiras. Sí, porque eso é máis importante, claro. Como non nos cheguen webseries, non facemos festival. Aparte hai un premio a webseries galegas, Sí, en lingua galega, o que é máis curioso, porque non hai moitas, pero a velas hainas, entón... Esa mellor premio, mellor webserie galega é en lingua galega. 100% galega. Sí. Contame un pouco como xurde a idea de montar un festival de webseries en Carballo. Bueno, por un lado, nos que eu e Sandra traballábamos en Angélica e Roberta, que nos metemos no mundo das webseries, eu veño tamén no mundo audiovisual, de facer curtametraxes, de traballar en cine ou en televisión, pois sempre non comentábamos que as webseries que merecían o seu propio festival, que sempre se incluía, ao mellor había algún festival que incluía as webseries como mostra, por exemplo, o Festival de Cannes foi os primeiros festivales, Festival de Cannes en Cannes, foi dos primeiros que empezou a proxectar webseries, pero non un festival de webseries, unha sección como unha mostra. Despois sí había algún premio de webseries, por exemplo, no Festival de Girona, pero son festivales de cine ou de curtametraxes que introducen, digamos, isto. Pero non existía un festival propio de webseries. Cada vez hai máis webseries, cada vez é unha opción máis consumida polos espectadores, ademais está abrindo camiños narrativos insospeitados, incluso técnicos tamén, e non unha cosa... Hai webseries de todos os xéneros, para todos os públicos... Non é amateur, non é amateur, e non é... Entón, claro, nos sempre comentábamos a necesidade de cobrar un festival non só no que se premiasen
as webseries, é dicir, houbera unha ilusión por presentar o teu proxecto, un festival específico onde se vayan a xulgar webseries, non estás aí como noutro, e que ademais houbera un entorno de debate e de intercomunicación entre os creadores de webseries co público, incluso atopando como puntos en común, problemáticas, é dicir, bueno, pues a mí me pasou isto, ti como conseguiches este proxecto, é dicir, xerar ese espacio de debate, comunicación e intercambio. O sea, que o Carballo Interplay non é solamente un festival para premiar unha serie, as webseries, senón que vai haber un entorno para falar de todo isto. Unha cousa importante que non dixemos ou que non dixen, que as series que presentedes nesta primeira edición, a marxe que teñen que estar producidas entre 2012 e 2014. Sí, esa era a marxe, sí, porque, bueno, era decir, hai que poñer uns límites, é moi amplio o límite que poñemos, porque sabemos como se producen, o sea, como é a produción das webseries, sabemos que non se producen en moitos casos como se fora unha serie de televisión, é dicir, ti non vas emitindo capítulos todos do tirón, pero tamén é certo que certo límite había que poñer porque claro, ti podes ter un capítulo feito no ano 2010 e non ter feito nada máis, entón, bueno, se exige porque unha webserie é unha serie que teña certa continuidade ou que haxe intención de que teña certa continuidade. Ou como mínimo que sexa unha mini webserie, non? De 3 capítulos. É que claro, hai moitas formas de entendelo, hai xente que fai, por exemplo, outro día chegou incluso documentales, webseries, por exemplo, temática de natureza, con animales, é dicir, hai moitas cousas interesantes ou interactivas ou... Vale, como directora, contame, unha vez que xa tedes formulada a posibilidade ou a opción de facer o Carballo Interplay, é un proxecto desenvolvido especificamente para Carballo, entón, vale, que desenvolvedes? Bueno, que pregunta máis ampla. Claro, xa sei que moi pues podemos ir por partes. Hai unha parte de exhibición. Vale, mira, vamos a ver. Primeiro, agradecer totalmente o Concello de Carballo, en concreto a Xosé Regueira, que o conselleiro de Promoción Económica, que foi a persoa coa que tiven o primeiro contacto, co que hubo moi bo feeling, e que, bueno, que o Concello de Carballo está desenvolvendo proxectos culturais, digamos, pois interesantes e diferentes, e está apostando pola cultura nun momento no que todos sabemos que hai, bueno, certo bloqueo entre o mundo da política e a cultura, ou que non está fluindo, bueno, que estamos nun momento moi complicado, non, para conseguir sacar adiante proxectos, e moito máis proxectos novos e diferentes e totalmente bueno, a primeira vez que se vai a facer. E entón atopamos con un ambiente, o sea, con un feeling no Concello que nos permitiu pois propoñer e decir, pois queremos que isto podría estar ben e tal. E con moita comunicación e, ademais, con xente que confía e que te deixa facer as cousas, non? Que eso tamén é importante. Entón, bueno, isto que quede por diante, porque a verdade é que o Concello de Carballo e as persoas que traballan con nós están a favor de obra totalmente, e eso de ter, a mitade do traballo feito. Sobre todo, o que tamén é agradecer, supoño, que o que estás dicindo, ou que se pode ler entre liñas, é que é a primeira vez, isto é maravilloso, isto véndese moi ben, isto é moi chulo, pero tamén é ir a cegas. Entón agradecese moito que confíen en ti, que te deixen facer, porque unha vez que ti xa faz a primeira edición, xa saben como fixeches, entón xa confían en ti, pero que de primeiras vayan a cegas, confíen en ti, eso é difícil, e iso que un pouco estás dicindo ti, grazas por deixarnos facer. Claro, porque falar, decir, bueno, pois unha festival de curtas, unha festival de tal, pero vamos a facer un festival de webseries. Claro. E foi todo a favor, e incluso eles ademais teñen unha estrutura de redes sociales, o Concello, e teñen a súa páxina de turismo, o sea, funciona moi ben a ese nivel, e entenden moi ben do que lles estamos falando, é dicir, non lles son a... Claro, é que moitas veces haberá xente que di, un festival de que? Claro, entón, bueno, nos, no segundo que me decías, como fomos desenvolvendo o festival, a ver, cando hubo esta primeira toma, este primeiro contacto... No, pero che preguntaba máis como se desenvolverá o festival, en plan, haberá unha parte de exhibición, haberá actividades, claro. Sí, contoche. A ver, haberá unha parte que é o propio concurso de webseries, digamos, onde verá... Claro, pero como se emite unha... Porque, claro, unhas curtas, pois, bueno, é que eu tive moita relación con curtocircuito, sabemos como é, non? Pois hai uns programas dunha duración de hora e media, no que se van mezclando... Entón, aquí que hai? Se proxectan 2 capítulos de cada webserie que igual que pasa no Festival de Los Ángeles, hai moitos festivales por ano. Vale. Se emite, o sea, na ficha de inscripción se pide que a persoa, a produtora ou o creador da webserie seleccione 2 links
capítulos da súa serie que quere que o comité de selección visione. E para emitir... Evidentemente, se ti despois pois estás vendo eses capítulos e dis, pois non teño claro entre esta e esta, podo ver máis, pois os ves, pero eso... E despois, cando se seleccione, cando son unha selección oficial, digamos, o que se vai a proxectar durante os días de proxección son 2 capítulos. 2 capítulos continuados... Os que depende. É que o tema das webseries, é dicir, ti podes... Por exemplo, nos cando facíamos Angélica e Roberta e mandamos a Los Ángeles, non mandamos 2 capítulos continuados, porque non ten continuidade. Claro, vos non tedes continuidade. Que grande, Angélica e Roberta. Nunca olvidarei daquel primeiro capítulo. Era Sandra, que se despedía dos pais que eran dos extraterrestres. Que gran... Por favor, teñen que ver Angélica e Roberta. É a cousa... Perdón, por favor. É a cousa máis friki, pero máis friki galega. É tan galega ao mesmo tempo tan universal que a mí o que me fai gracia sempre destas cousas que algo sexa moi noso, pero ao mesmo tempo moi de fora, non? Sí, eso se intentaba, non? Que eso é difícil ás veces. Eso se intentaba. Pois isto é un pouco que queremos tamén co festival. Queremos que sexa para fora e, bueno, que a cousa vaya estupendamente, que poda chegar a ser internacional, que o seu, porque de feito nos están chegando series internacionais. Pero polo de agora non é internacional. Non pode ser, de momento non temos o tempo ni infraestructura, pero a idea sería que chegase a selo. Pero xa te digo, o sea, se corre, nos agora estamos en contacto cos outros festivales, e, por exemplo, dende Los Ángeles xa nos linkearon, entón xa nos chegaron series de Brasil, de non sei onde, de tal, entón a idea sería que podese chegar a ser internacional. Pero tamén hai unha cosa que queremos, que este festival se fai en Galicia, se fai en Carballo, se fai no norte, se fai na zona da Costa da Morte, e queremos tamén vender o noso, non? De alguma maneira, é dicir, queremos facer un festival onde a xente pois o pase ben tamén, onde poida pois darse un paseo por Razo ou incluso que come de maravilla, é dicir, queremos facer un festival onde tamén non o estilo o noso estilo, entón é o que tamén lle digo moito a xente, non? Idos a pasar moi ben, eso segurado. Que mellor falamos que cunhas tapas e unhas cañas ou os viños. Por descontado. E sobre as actividades, que ahora se me foi un pouco... Bueno, haberá a parte de concurso e despois haberá... Entón emítense eso, nas proxeccións vanse poñer 2 capítulos de cada webserie. E que duración van ter? Depende. Non, pero non digo os capítulos, digo as bloques de proxección. Unha hora e media... Pois seguramente hora e media. A ver, estamos... Sí, máis ou menos, non cerramos a selección, estamos traballando niso, pero seguramente serán bloques de hora e media. E isto sabes onde se vai a proxectarse? Sí, no auditorio de Carballo. Nos teremos digamos que o sitio onde se desenvolverán as actividades paralelas de masterclass, de mesas redondas e tal, e onde estará a base do festival será no Fórum, no edificio do Fórum, e onde se farán as proxeccións e a gala final será no auditorio de Carballo, que bueno, que está a nada, 5 minutos camiñando, e entón entre esos 2 espacios se desenvolverá o festival. A parte das proxeccións, haberá, pois eso, unha serie de actividades paralelas, que haberá pois unha masterclass, que de momento non queremos decir de que vai ser, estamos pechándoa, pero xa casi a temos, unha masterclass aberta, é dicir, aberta a todo o público e a toda a xente que se quera chegar a recibir esa masterclass. Despois haberá mesas redondas, haberá bueno, en concreto haberá non sabemos aínda se faremos un almorzo, un desayuno, unha cosa, digamos, un coloquio máis informal con toda a xente de webseries galegas que se quera chegar, aberto ao público, porque de feito, sí, queremos adicar un espacio do festival, digamos, a ese... Que este ano estou a pensar, ou xa o ano pasado, os Mestre Mateo... O ano pasado foi a primeira vez que houve o Mestre Mateo tiña categoría de... Que levachedes vos, claro, que empezou a poñer unha cariña a Sonia en plan, sí, levámoslo nós. E que foi cara así de... Claro, e que estabades vos, estaba Te Quiero Pero, e non recordo cal era outra, e desme matar os terceiros. Estaba Entre Pipas e estaba Jock Business, e Amores 2.0 que quedou fora da tal. E este ano, Amores 2.0 fora o que fixera chévere. Sí, con María Llana. Este ano hai, non sei exactamente, ahora mesmo que non me quero, pero creo que hai 10 series de televisión e 9 webseries. Me parece. Hai unha webseries menos que serie de televisión, ¿no? Porque isto era unha cosa que decíamos, que non vai a haber, e eu creo que vai a chegar a ver máis incluso webseries que series de televisión. Que sí, claro. E, bueno, isto tamén gancha un pouco co tema de profesionalizar, o de intentar buscarlle... Virá a presentar o proxecto de Freelance Projects Julio Garma, que é un dos encargados da productora Freelance, que desenvolveu unhas series de animación máis importantes que Freelance, e ten moitas series máis, e vai a presentar un proxecto de distribución de webseries pioneiro,
que que nos va a dar claves exactas para intentar rentabilizar os nosos proxectos, e el mesmo ten unha distribuidora. Entón, el vai nos contar este proxecto. Eu creo que é interesantísimo para a xente de webseries e para a xente audiovisual en xeral, que veña a escoitalo. E despois, como super padriños do festival, este ano temos a David Sainz e a Teresa Segura, que son os guionista, creador e director e actor principal da serie Malviviendo e produtora da serie Malviviendo, que son, digamos, o sea, nos dixemos a quen nos traemos no primeiro festival, quen pode ser os padriños, e dixemos, está clarísimo que nos temos que traer aos cracks das webseries, e que ademais, vamos, polo contacto que estou tendo con eles, creo que bueno, son unhas persoas vamos, encantadoras, divertidísimas. Creo que van a chegar, vamos, estou segura de que van a ter unha relación co público, co festival estupenda e bueno, eso é un puntazo. Tamén estarán na mesa redonda, tamén hablarán coa xente. E máis cousas, Facemos un pequeno parón nesta conversa con Sonia, imos a outros contidos e seguimoslle a contar. Por certo, se non coñecen Malviviendo, se queren saber as series, pois non coñecer Malviviendo no mundo das webseries é como non coñecer Yo Claudio no das series clásicas, pois algo así. Seguimos falando con Sonia. Ese mundo que vai a ser este meu terceiro disco, pois penso que é un microcosmos que no que queda reflexado a música penso que de como concebimos a música unha xeración de xente ahora mesmo no noso país, non? Ningún artista está illado nunha burbulla que lle permita aislarse do que está sucedendo, non? E aínda máis cando os músicos que conforman a banda de Roi Casal, empezando por mí mesmo, pertencemos a unha xeración na que temos unhas circunstancias, digamos, complicadas para desenrolarnos no noso día a día. Eso entra nos polos poros e saenos na música que facemos. Ese, digamos, compromiso e esa maneira de estar implicados tamén co mundo que nos rodea e de querer facer mellor as cousas e creer que facendo as cousas honestamente, con sinceridade e pondo empeño no traballo que un fai e na profesionalidade, como non, pois eso impregna o disco de arriba a baixo e cóllenos ao mesmo tempo pois nun proceso despois de xa casi un lustro de carreira miña en solitario, pois que me permite afrontalo digamos, cunha tranquilidade moral de saber que o proxecto ten xa xente que o segue e eu penso que moita xente da nosa xeración se vai a ver recoñecida en este disco. Esa mezcla entre o futuro máis vanguardista e os sentimentos máis primitivos, pois tamén se escoitan no noso disco, verdade? Hai instrumentos moi tradicionales como a zanfona ou a arpa ou elementos tradicionales, pero despois tamén conectamos con temas que van casi ao funky ou van casi incluso á música disco. Dirán, menuda empanada, eso é Roi Casal, é a forma nosa de entender a música. E ese universo sonoro, aínda que parece difícil, ten coherencia, como tamén pode parecer difícil con unha máquina que ten microchips e cables e láser, pois acabe esculpindo a un ser humano que é carne e oso, pois todo ten coherencia. Primeiros de Compostela, o día 2 de abril aquí en Santiago, no Teatro Principal, estrearemos o disco a nivel galego, pero obviamente os de Compostela quedaralles máis cerca, entonces sei que temos unha familia de seguidores moi numerosa en Compostela, a capital do noso país, pois para min será un honor volver a escomenzar aquí en unha nova singladura. Hoxe estamos a falar con Sonia Méndez, que é a directora, bueno, hai moitas cousas, pero neste momento é a directora do primeiro festival de webseries que se chama Carballo Interplay e que se desenvolverá na vila de Carballo, no concello do Carballo, do 24 ao 27 de abril. Se parece, volvemos a facer memoria. Podedes presentar todas as webseries que teñades feitas cun mínimo de 3 capítulos subidos, emitidos, como queirades chamarlle, pero feitas entre 2012 e 2014. Presentalas antes do 23 de marzo.
o sea, entrades na web carballointerplay.com e aí tedes as bases e a ficha de inscripción que é moi sinxela de presentar, porque solamente mandar esa ficha. E que hai un premio para a mellor webserie galega en galego, e se non está en galego, o mellor pode ir a webseries nacionais, refírome a eso. Non, é que non é, o sea, selección, dicir, todas as webseries estarán na mesma... Todas as webseries, sí, pero... non se fai unha categoría específica de webseries galegas. Como me gustas. Vale. Como me gustas. Eso de quen foi idea? De todos, eso de estaba todos. clarísimo. Es decir, é un premio, é dicir, hai un premio a mellor webserie, hai un premio a mellor webserie de imaxe real, hai un premio a mellor webserie de animación, hai un premio a mellor webserie galega en galego, hai un premio do público, premio a mellor actor e mellor actriz. Pero non é que haxa unha selección específica para webseries galegas. As webseries galegas entrarán na sección oficial, se teñen que entrar co resto, é dicir, o que sí seguramente se fará, o que queremos facer, e que sí que queremos proxectar, por eso estamos animando moito a xente de webseries de Galicia, é dicir, porque o que sí queremos facer é proxectar todas as webseries galegas, é dicir, ter un día específico para ensinar eses traballos. Pensando así de memoria, está... A ver, pero estou falando de memoria... Vas facer memoria aquí, hai moitas. A ver, te quiero, pero que xa falamos de La Canillejas, El viudo quiere mimos, Angélica e Roberta, Entre pipas... Conversas con Cunqueiro, Job Business, vamos a ver, bueno, Non saímos do lixo, que foi das primeiras, Fame... É que claro, me pones a enumerar e non traigo a lista e teño medo de deixar algún fora. Non queremos que ninguén quede mal, pero imos aproveitar unha cousa e así quedamos ben. Non queremos que ninguén quede mal, non é que fagamos de menos a ninguén, a nosa memoria, e isto gravas unhas horas nos que non temos a cabeza moi centrada. El viudo quiere mimos. Eso dache ahora aí un pepra... Sí, bueno, hai outras actividades do festival que das que máis a que creemos que máis nos apetece, máis dinámica pode dar, bueno, pois vamos a desenvolver un taller de webseries no Concello de Carballo que vai a tutorizalo ou que vai a dar as clases, digamos, que vai a levar o taller Javi Camino de Magnetova, que é o director de Magnetova, de Viudo Quiere Mimos, bueno, el coordinado por Sandra Alesta, que é a encargada da coordinación das actividades paralelas do festival, ou todas estas actividades educativas, todos estos talleres que te iba contando, ou mesas redondas, e bueno, é o que se vai a facer, é un taller, ahora mesmo non teño os datos exactos, porque isto leva a miña compañeira, pero é un taller dende xente moi nova, eu creo que incluso 16, 17, ata xente de 30, hai 20 plazas nada máis, é gratuito, entón hai unha especie de selección que vai a facer Javi con San, dicir, unha selección, digamos, interna que farán eles van a ter unha ficha de inscripción que se vai a soltar esta semana, onde se lles fai dúas preguntas, eles responden a esas preguntas e ese vai a ser o criterio. Unhas preguntas está moi ben, non vou la vou a decir, pero hai como dúas preguntas, non? Déxame dicir a mí unha cousa que eu non teño ningún tipo de interese aquí, que participar nun taller con Javi Camino de creación de webseries é unha das grandes cousas que alguén que este interesado por desenvolver calquera proxecto audiovisual hoxe en día lle pode pasar. Básicamente por algo que falábamos, que yo dicía antes. O que pasa é que teño que dicir unha cousa, Carlos, é solamente para xente de Carballo. Claro, é solamente para xente de Carballo. Pois iso desde Carballo, xente de Carballo, tedes a Javi Camino aí, tedes 20 plazas, aproveitadas, porque unha das mellores cousas que ten Javi... E van a facer unha webserie, van a facer 5 capítulos unha webserie que se vai a proxectar, é dicir, van a facer todo o proxecto, será todos os sábados do mes de marzo, e van a facer, se se proxectará ao final do festival, vai ser unha webserie cunha temática que vai ter que ver co Concello de Carballo, pero pode ser, bueno, estamos esperando a ver que se lle ocurre a Javi ou os rapaces, que vai a ser, estou segura que un resultado espectacular, e despois van a poñela en internet, van a seguir todo o proceso de facer unha webserie ata a emisión e a distribución. Pois, aparte do proxecto de Carballo, que isto solamente poderá facer a xente de Carballo con Javi Camino. Javi Camino é unha das persoas que daslle un vaso, un bolígrafo e 4 papeles e unha cámara, el vaiche facer unha maravilla. É un tipo que, con poucos medios, ten sempre uns acabados que eu estou desexando que alguén lle dé a oportunidade de poder desenvolver todo o que ten nesa cabeza. Bueno, pois o mellor en breve dirán oportunidade, nunca se sabe. Pois o privilexio é que Javi Camino estará solamente con xente de Carballo desenvolvendo unha webserie durante todo o mes de marzo o carón, o abeiro, que palabra así como tal, o abeiro do Carballo Interplay que se desenvolverá do 24 ao 27 de abril. Sí, e que esperamos que veña
moita xente, nos daremos moitas facilidades na web para que a xente poida acoller a habitación, ou porque a máis vai a ser unha festa, vai a haber algún concerto, ainda non podemos desvelar de quen, pero vai a haber despois da gala o sábado concertos, e bueno, interesante que a xente, que evidentemente supoñemos que a xente de Carballo responderá, pero que a xente de profesionais audiovisual ou actores ou xente de calquera parte, ou escolas de imaxe e sonido, ou xente que queira que se achegue ao festival, porque non é só ver webseries, senón que vai haber moitas actividades paralelas. É moi bo rollo, moi bo rollo. Moi bo rollo e moitas ganas de facer boas cousas. Sonia, un placer. Encántame perderche de vista porque cando che recupero... Xa liei algo. Sempre tes cousas moi interesantes. Moita merda. Gracias. Que vaya todo moi ben. Xa sabedes, todos a Carballo, como a mínimo do 24 ao 27 de abril. Ali vais a desenvolver a primeira edición do Carballo Interplay, un festival de webseries, e se a dirección é de Sonia Méndez, éxito e calidade asegurada. Nos marchamos, estamos en Santiago Sí e en Correo Televisión. Sexan moi felices.